A cidade de Lugo conta desde hoxe cun novo premio polo seu compromiso coa accesibilidade. Trátase do de Cidade Mapcesible, un galardón outorgado pola Fundación Telefónica, que recoñece así a mellora constante do Concello por adaptar os espazos públicos a todos os cidadáns, sexa cal sexa a súa situación persoal. Buscando, xa digo, pois accesibilidade en todos os eidos, con todas as discapacidades, en este caso pois non só coa mobilidade reducida, sino tamén nosotros eidos. Non é algo que sexa de inicio e fin, sino que é unha tónica constante e continua. A cidade de Lugo xa está presente en Mapcesible, unha aplicación onde calquera que o desexe pode mapear a accesibilidade dos lugares que visita ou consultar as valoracións dos usuarios para planificar os seus desprazamentos. Unha plataforma que foi posible grazas ao traballo de voluntarios e asociacións como Auxilia. Benditas aplicaciones, bendita información que te soluciona a vida, que te podes meter, tener, planificar un viaje sin tantas quebraderos de cabeza, saber que si te vas a meter en un parking, sabes si puedes salir o no puedes salir de él. 50.000 historias. Esta mención especial sumase aos recoñecementos de Destino Turístico Accesible, Premio Raíña Sofía de Accesibilidade e tamén o Smart City Europeo de Accesibilidade.